Bueno, douvos a benvida a esta primeira sesión de Xornadas á volta da traducción deste curso 2020-21. Hoxe o foco está posto en traducción e xénero, entón pois temos aquí tres poñentes. A primeira vai ser Teresa Moure, profesora aquí da USC. A súa poñencia é Tradutoras, un longo camiño da invisibilidade á presenza incómoda. Cando queiras, Teresa. Obrigada. Boa tarde. É un placer para min estar aquí con o compromiso de inaugurar un pouco este acto, mas tamén co prazer de estar a facer facultade, alén de un acto puramente académico de aulas. Cando se nos pediu que se queríamos colaborar nestas sesións, eu pensei que tal vez pudese ser de algún interese unha hipótese na que eu veño traballando nos últimos 2 anos. Eu pretendo dar forma a unha lingüística feminista explorando a presenza de mulleres como marxes. As mulleres probablemente, debido ao seu desprestixio, foron ocupándose de tarefas que a propia disciplina considerou como secundarias. E un deses capítulos era a tradución. E, por tanto, vou tentar mostrar cal sería unha perspectiva feminista posible desde a lingüística. De entrada, a tradución é o máis invisível dos oficios lingüísticos porque nace por necesidades prácticas, as persoas necesitan coñecer o que se escreve noutras linguas, mas parece adoptarse a idea de que quen traduz debe desaparecer, apágase, sume, como se só co seu coñecimento de 2 linguas puidese prestar un servizo, mas non puidese integrarse. Vamos ver que isto é importante. E, ademais, a interpretación como práctica oral tamén desaparece. É un lugar de moitas invisibilidades. O habitual para non lingüistas é pensar na tradución a volta de algunhas ingenuidades. Por exemplo, esas tres, que quen traduz actúa mecánicamente, un pouco o que veño de dicer, que non intervén no texto, que é independente de cualquier ideoloxía, simplesmente faz ese traballo como un técnico, como unha persoa perita, e, ademais, que existen 2 tipos de traducción. Unha literal, que respeita o texto, e unha máis ou menos libre. Insisto, as tres son absolutas ingenuidades. Entón, se vamos tratar de xénero, tal vez o máis fácil sexa comezar polo sociolóxico. As mulleres están fora da historia da tradución, porque sempre se nos fala das escolas de tradutores, nomeadamente a de Toledo, por exemplo, ou dos amanuenses. Non se fala en feminino nunca. Mas é probável que todas esas tradicións literarias que teñen a ver coa querela das mulleres ou que teñan a ver con eses libros que eran tratados de farmacopea, tratados de cousas que as mulleres deberían saber, que moitas veces se estenderon por toda Europa, fosen traducidos probablemente por mulleres. E, en cualquier caso, na burguesía era un dos poucos oficios que as mulleres lles era permitido. Por iso eu comecei a rastrexar sobre traductoras máis ou menos famosas. E encontrei un número elevado, non tanto como deberá ser, mas sí un número elevado que vou resumir en tipos. O primeiro tipo de traductora é unha aristócrata estudiosa, como podería ser Filipa de Lencastre, que é unha nobre portuguesa refuxiada durante 17 anos nun convento, segue esa práctica de mulleres que mesmo sen profesar a religión poden cultivar o estudio e aí fai prácticas de tradución. O segundo tipo, para eliminar cualquier eurocentrismo, vai ser unha muller non europea, la Malinche, unha muller nahuatl que polo seu relacionamento sexual afectivo con Hernán Cortés fica no que o feminismo se interpreta como unha encrucillada, un choque cultural. É traidora do seu pobo, serve para que os españois penetren nesas partes de América. En todo caso, vai facer de intérprete porque coñece nahuatl, maya e español. Un terceiro tipo sería a escritora recoñecida, como Mary Sidney Herbert, coloco aí, tento destacar o seu nome de familia en lugar do nome do seu marido. Unha escritora con obra propia que foi considerada, tan considerada que se pensa nela como unha das persoas que están nese círculo que escribiría as obras de Shakespeare. Mas dela, como traductora, vaise dicer que ten un estilo masculino e inapropiado. Encontrei estas cualificacións continuadamente nas escritoras que traducen. Cando traducen non son femininas e florais. O tipo cuarto é a cientista,
Existiron moitas mulleres practicando a ciencia na Europa nesta época, no século XVIII. Neste caso, ledes aí, que traballou coa órbita de Uranio, deu lugar ao descubrimento de Neptuno. En cualquier caso, ela tamén era unha traductora de traballos científicos, unha introductora das ideas científicas nas sociedades europeas. E o quinto tipo, unha filósofa, coloco a Clemence Royer, que é a traductora de Darwin. Esta muller, en notas a rodapé, colocaba todas as reflexións que tiña contra o pensamento de Darwin. O sea, está sendo unha polemista. Ademais de traductora, entra nunha polémica aberta. Con este estilo de catálogos non se pretende, ou non pretendía nin ser exhaustiva nin representativa. Coñecemos, se o vedes, o traballo das mulleres cando son famosas por outros motivos, cando son damas, cando son escritoras, cando son cientistas. É un catálogo absolutamente eurocéntrico. Eu non consigo dados de mulleres que traducisen linguas africanas ou de linguas siníticas, porque estaban vinculadas á tradición da viaxe, e a viaxe é o que as mulleres lles foi tradicionalmente negado. E eu interrompí a pesquisa en 1870 pensando que as mulleres posteriores xa poden, a teoría, cuando menos, acceder á universidade e, por tanto, terían máis fácil a tarefa. Para min, estes nomes son únicamente sistemáticos de que existía unha xenealoxía feminina na tradución e, por tanto, non se explica a desaparición total nos manuais de historia da lingüística. Os manuais de historia da lingüística non rexistran ningún nome de muller, ningún nome de lingüista. Ese é o motivo deste interés meu por facer lingüística feminista. Mas, se continuamos coa socioloxía, poderíamos pensar se están a ser valorizadas. Ollando para os dados máis próximos, os chamados Premios Nacionales de Traducción do Estado Español mostran entre 1984 e 2009 só un 14% de nomes femininos, unha cifra que se vai incrementando na última década. No Premio de Traducción Literaria en Portugal non encontramos tan bons resultados nestes últimos anos. En cualquier caso, parece que son moito menos premiadas elas que eles, é evidente, mas tamén a miña óptica non pretende ser a da ruptura do teito de cristal. Non é que eu pense en premios para elas. Pensaría máis ben en que é o que achega unha traductora, que é o que achega ao corpo que traduce cando é feminino. E iso leva a un enfoque xa nada sociolóxico, xa puramente epistémico, que imagino que vai enlazar co que falarán Félix e Chus máis adiante. O problema sería traducir como feminista. E vou exemplificar con un caso que aconteceu na Galiza. María Reimóndez, escritora galega, prestixiosa e tamén traductora, hai uns anos recibiu o encargo da editora Rinoceronte de traducir un romance en inglés. Cando ela presentou o resultado do seu traballo, o editor non aceitou, porque ela introducira técnicas de feminización. O asunto foi para os tribunais e, digamos que esta información ficou para a nosa reflexión así, directamente, no xornal, na sociedade. Nese romance que eu lín para ver como fora o asunto, hai algúns momentos onde a acción non o máis importante do romance, unha acción secundaria, refire suxeitos, por exemplo, de surfers, as persoas que están a practicar surf lá lonxe. E a traductora María Reimóndez o que fai é dicer as surfistas. O editor insiste en que eso non é unha boa traducción do inglés e entón apelaron para o autor do original anglófono que dixo que, evidentemente, cando ele estaba a escrever, el lembra ter pensado que as persoas que facían surf ao lonxe tiñan unha silueta masculina. Está ben que un lembre o que está pensando cando escreve. Mas o problema é de índole filosófica. Pensamos con xénero? Pois probablemente quen fala linguas románicas pensa con xénero e quen fala en inglés non pensa con xénero. Se eu falo en alemán, teño que diferenciar como está sobre a mesa isto e como está sobre a mesa isto. Como teño que dicelo de maneira diferente, costumo pensar en ese estar sobre de maneira diferente. O asunto pasa a ser entón interesante porque as traductoras feministas están defendendo a urxencia de mediar entre os textos e o público incorporando valores que se presentan como de igualdade ou como de equidade social. Mas a mí interésame máis o tema, o asunto máis ontolóxico, se queredes. Podemos chegar a pensar diferente e as traductoras nos brindarían unha maneira de pensar diferente e entón as preguntas tamén son éticas e deontolóxicas. Ten dereito a traductora a intervir e ata onde?
Claro, o primeiro que pasa é que se Aristóteles pronunciou algo como equivalente a, xa sei que Anthropos era así moito xenérico, mas se pronunciou home un animal racional, pensando que iso era un universal, probablemente na nosa época, e así razoan as feministas, hai que traducir por o ser humano é un animal racional ou algo dese estilo. Esa é unha postura feminista, mas tamén é unha postura feminista, unha postura que se negue a facer iso. Eu podo querer dicer que non teño que facer o favor a Aristóteles de feminizar o seu pensamento, porque quero manter que para él había quen era racional e que ademais de home era branco e non era escravo e unha serie de cousas. Na historia da lingüística hai unha escola fundamental na teoría da traducción que se desenvolve no Quebec nos anos 80. O pobo quebequense mantén aínda, mas mantiña nese momento unha forte tensión co Estado canadiano pola súa independencia e era un momento de moito ideoloxizado con un movimento rock, por exemplo, moi forte e aí nesa procura de identidade nun contexto que eu preferiría chamar plurilingüe porque hai que ter en conta que non é só a tensión entre o inglés e o francés, mas entre as linguas moitas do Canadá que linguas amerindias que estaban deixadas de parte, vai confluir, digamos, todas estas rebeldías para que o confronto feminista frutifique. O obxectivo é desafiar a fidelidade ao texto, tornando a actividade de traducir nun proceso activo. E esas traductoras, non importa, coloco aí os nomes, acho que os nomes non importan moito, non aceitan a dupla marginalidade de seren mulleres e de se dedicaren a unha actividade secundaria. Elas queren acabar coa linguaxe sexista, mas elas non falan de xustiza social. Elas falan de que traducir non pode ser unha actividade pasiva en contraste coa actividade activa do autor, que colocan así elas en mayúsculas. E con todas as evocacións sexuais que os termos activo e pasivo vos están producindo, claro. A traductora reescreve o texto e, por tanto, intervén na recreación mudando as expresións. As críticas que se lle fixeron, como podedes imaginar, teñen a ver con que elas están a promover e a legitimar unha manipulación do original. Que ocorre? Que van fundamentarse nas todas as críticas á noción de verdade que están nas teorías filosóficas do momento, que podedes ver estas que menciono aquí, mas poderían ser outras moitas, relativas a ese fluxo caleidoscópico de impresións que é a realidade, que é a nosa realidade contemporánea, segundo dicen, e que afecta a todos os produtos culturais, tradución incluída. En que se concreta? Pois elas, nos prefacios das obras que traducen, dicen que o eu que traduz non é neutro, é un corpo sexuado, que traducir é unha actividade política que pode ser utilizada para defender ideas, que a traductora non ten que someterse ao autor, que a tradución é un proceso de construción de significados que produce activamente e que permite esa intervención feminista. Por exemplo, fan cousas como colocar entre aspas aquelas expresións que consideran machistas. Se un original coloca unha expresión alusiva ás mulleres como Masters of Kitchen, elas colocan isto entre cursivas ou entre aspas. Quero citar o prefacio de unha edición bilingüe de Susan Le Vinier Harwood, porque penso que, ademais de delicado e poético, vai non dicer moito mellor do que eu. O meu traballo é o puño dunha revolución de dous tons, un tranquilo e un acedo, a procura da identidade, a procura da intoxicación, un delicado equilibrio, corda bamba, obscuridade no bordo. Nós, da xeración de Quebec Rock, somos ternas voluntarias, vítimas da loita. Francoeur foi o primeiro e o último poeta masculino que traducí. Durante os 3 anos que pasei coa súa poesía, apercebime con moita angustia de que a miña voz traductora estaba a ser distorcida para falar en masculino, obrigada pola postura do poema, pola lingua, pola miña profesión, a desempeñar o papel de voyeur masculino, como se o único lugar para falar disponível e a única audiencia posible fosen os homes. Deprimime moito polo que significaba. Ben, Quebec tórnase así con este clima cultural e esta escola de traductoras que leva 40 anos traballando, a pesar de que non aparece nos manuais, como un lugar onde a fala francesa se feminiza. Con unha serie de, digamos,
prácticas provocativas. Eu continuo pensando nesa idea de a reacción que os pequenos morfemas poden producir. Cando unha diputada no Congreso Español di portavoza, un pequeno morfema, non me importa nada se é adecuado ou non, se o ides usar ou non, mas un pequeno morfema desata iras e desata polémica. Iso debe significar que os morfemas tamén están a mudar o mundo. Quen traduz, lee, interpreta e procura no seu texto os valores que lle conveñen. Esa é a argumentación así un bocadiño maquiavélica en que se insiste. A traductora é unha mediadora entre a autora e a leitora, entendede que estou usando femininos xenéricos, que pode concentrarse en transmitir valores ideolóxicos e considerar que estes son fundamentais. Por iso, introducen formas novas, como écrivain ou professeur, que non existen no francés convencional, neoloxismos como lovers, para nomear as amantes lesbianas, e prácticas como o secuestro. O secuestro é feminizar un texto sin unha intención específica. Penso que é interesante esa forma quebecoise, o feminino do Quebec, mas que en francés esa ese, ao final son mudas, por iso é moi provocador. Que limitacións vexo eu? Que, aínda que elas teorizasen moito sobre esa hipótese de transmitiren ideas políticas, a intervención é forte. Se un texto é transformado nos seus conteúdos e na súa forma, é posible que queiramos ler o verdadeiro original. Imaginade que queredes facer unha investigación sobre unha escritora e pensades que non estades accedendo ao que ela dixo, mas algo que está mediado. Para min un problema, e verémolo, imagino, na polémica posterior ou no debate posterior, é que é un feminismo dos anos 80, é un feminismo fortemente esencialista e elas están reivindicando serse muller. Eu non estou certa de que hoxe todas estejamos tan convictas de sermos mulleres. Eu penso que agora mesmo estou a ser un home no sentido tradicional, pero estou aquí como autoridade con micro e estades todas a escoitarme. E estas identidades fluctuantes que están a facer parte das nosas vidas poderían cuestionar esa maneira de aproximarse delas. E a pregunta continúa a ser se é ético mudar o texto. Elas dirían sempre que sí, que poden reivindicar tudo o que ás mulleres lles foi negado. Evidentemente, eu penso que é verdade que as linguas transmiten estereótipos de xénero e que é hora de mudalos. Penso que é falso, que o traductor non deba manipular, a traducción sempre manipula o original. Teño que, se traduzo do hindi para o galego e digo que hai unhas persoas moito tristes vestidas de branco, cando traduzo para o galego teño que colocar de negro, porque a cor do loito aquí é esta e ali era outra. Creo que o traducir se transmite voluntaria ou involuntariamente ideoloxía e é lexítimo que como traductora me afaste da ideoloxía dun texto. Imaginen que teña que traducir estes dous señores. Vou afastarme, ou vou utilizar todos os mecanismos de nota rodapé, por exemplo, para facelo. Mas habería que valorizar se a intervención é respetuosa e con quen ten que ser respetuosa, xa para concluir. Penso que as autoras quebequenses, e tal vez isto sexa extensible a moitas das prácticas de que falemos hoxe, formulan a lealdade para un sistema de valores que a traductora abraza e que é asumido por un colectivo do que podemos facer parte ou non. Se fizermos parte dese colectivo, entón disfrutaremos moito da traducción. No segundo, probablemente non. E é lexítimo. Bon, creo que elas están a propor unha reescritura e que no pacto ético que establecen coa leitora, establecen no prefacio. Habitualmente no prefacio explican por que traducen ese texto e que queren conseguir. E nese sentido, para min, cumpren perfectamente co seu oficio. Igualmente que, cando eu utilizo prácticas higiénicas, evito algunhas palabras, por exemplo, como denegrir, porque me parece que conlevan valores dos que eu non participo, elas teñen, penso que toda a legitimidade para facelo. Para alén de que as habituais intervencións na traducción non merecen tanta crítica por parte dos puristas. Non sei por que se paran tanto na intervención feminista e non se paran noutras intervencións. Porén, interesame as críticas internas, as críticas feitas do propio feminismo. Por exemplo, Lisbon Flotu dixo que estas traducións se orientaban para un público moito específico, o de persoas feministas formadas nos estudos de xénero, capaces de aceitar en un texto que se torna singularmente complexo. E iso penso que é certo.
máis dura é Rosemary Arrojo, que dixo que estas traducións eran oportunistas, hipócritas e teóricamente incompetentes, porque se apoderaban do texto para resaltar valores que originalmente non estaban. E, ademais, ela acrecenta que as referencias filosóficas postestructuralistas en que dicen fundamentarse están deformadas. Deixo isto aí para podermos matizar cual é a postura. Quería acabar só con que sí que creo que sí existe posibilidade de exceso, que sería o de unha autora como Gioconda Belli, por exemplo, transmite na súa creación literaria un universo erótico frecuentemente cis-hetero, e entón unha traductora do estilo das quebequenses podería reformulalo. Eso sería ilícito. Tamén quería colocar sobre a mesa se unha autora feminista na creación dunha personaxe utiliza valores machistas para retratar a personaxe, entón esa autora feminista deixa de ser unha feminista de carné e pode ser enmendada nas súas traducións feminizando. E estas estrategias tan depurativas sí que me parece que producen un risco forte, aínda que estén legitimadas porque ninguna tradución é neutra. Finalmente, e acabo con isto, nin as traductoras que cultivaron o oficio da tradución, que ocuparon a primeira parte, nin as teóricas da traducción feminista aparecen aínda nos manuais de historia da lingüística. Tampouco aparecen nos manuais que podemos consultar de teoría da tradución, onde parece que son outros temas os que priman. Por iso sí penso que é interesante que nunhas xornadas de tradución demos un espacio a este tema. Obrigada. Bueno, a segunda poñencia é de Chus Nogueira, que nos vai a falar sobre a traducción e poesía e xénero na literatura galega. Ben, moi boa tarde. Para min é un placer tamén compartir estas ideas sobre traducción, tanto coas compañeiras de mesa como co público que estades hoxe aquí nesta tardiña. Eu, en realidade, non vou falar tanto de traductoras, aínda que tamén, senón, sobre todo, de traducción en Galicia. De traducción, en concreto, de traducción de poesía. Falarei de traducción de poesía na literatura galega contemporánea, pero centrándome, sobre todo, aínda que non, en momentos moi puntuais da historia. Falar de poesía, de traducción e de xénero é falar de marxe, é falar necesariamente dunha marxe. Unha marxe que ten que ver con algo que xa se dixo, a propia marxinalidade da traducción, unha actividade moitas veces invisibilizada, devaluada, marxinal por falar de xénero, no que atinxe o xénero. Creo que isto non, a hora de falar de poesía galega, non necesita maior explicación. Sirva como exemplo, quizáis, as palabras ou os termos que se utilizaron para loitar contra esa invisibilización das escritoras poetas. A literatura de muller, a poesía de muller, o boom de escritoras dos 90, que son etiquetas que acaban finalmente tamén invisibilizando. Se, ademais de traducción e de xénero, de poesía, falamos de literatura galega, atopámonos case cunha terceira marxinalidade, cun terceiro grau de marxinalidade. Ben, volvendo á cuestión da traducción, se de traducción falamos, se de traducción ao galego, quería recuperar como punto de partida un parágrafo dun traballo que a altura de 2011 realicei con Patricia Buján,
no que, o traballo titulábase A reescritura das marxes, traducción e xénero na literatura galega. En el facíamos unha diagnose da situación, tanto da traducción, das perspectivas editoriais, onde sinalábamos algúns aspectos. Recupero este fragmento na diapositiva porque creo que con todos os matices que haxa que facer, moitos deses aspectos seguen hoxe en día vixentes. Dicíamos naquel momento que como aspectos negativos da traducción, falábamos da traducción en xeral, en Galicia, compre destacar que a literatura traducida en galego se encadra, por unha banda, no baixo consumo de literatura estranxeira nesa lingua, que debe competir ademais coas traducións ao español, e aínda deficiente planificación editorial. Como aspectos positivos, convén destacar a disponibilidade de cada vez máis profesionais formados especificamente para a traducción ao galego, cun maior abano de idiomas dende os que traducir, así como o interese crecente e o esforzo editorial, non sempre co apoio institucional necesario, por ofrecer obras de autores contemporáneos. Nas mudanzas que se produciron na traducción literaria para o galego, alén dunha obviedade, como pode ser a aprobación da Lei de Normalización Lingüística, eu creo que hai que sinalar outro feito, non? E outra data, que situaríamos en 1996, que cando sae a primeira promoción de licenciados da Facultade de Traducción e Interpretación. É dicir, cando realmente se forma nunha universidade galega unha promoción de tradutores profesionais. Continuando coa traducción ao galego, e a pesar de todas esas melloras, todas esas mudanzas, creo que podemos caracterizala con tres trazos. Un deles é o voluntarismo no traballo, no proceso de traducción, fronte á profesionalización. É dicir, o feito de traballar por conta propia, sen un cronograma, sen unha encarga, por vontade, por intereses persoais, antes que por unha planificación editorial. Isto afecta moitas veces as escollas, e traballar tendo máis en conta a vontade de incidir no canon que os factores de mercado. É dicir, a oportunidade de traducir unha escritora antes que a rendibilidade, por decirmoslo así, de traducila. Ben, desde esta perspectiva vou analizar brevemente, mas ben vou presentar, para non estenderme, algúns exemplos de traducións, de decisións editoriais, atendendo a tres niveis de institucionalización e tres niveis tamén de dimensión pública. É dicir, vou ir do privado, do máis privado ao máis público. E comezarei falando da traducción privada. Eu chamo traducións privadas a aquelas que non teñen como obxectivo a publicación inmediata dunha obra, que normalmente traducen textos soltos ou series de textos, pequenas coleccións de poemas, case nunca un libro, que derivan de lecturas que responden a intereses persoais ou a necesidades persoais e que posúen case sempre un gran valor simbólico. Así, entendo eu, estas tradicións privadas que non están suxeitas a unha, digo, entre todas as comiñas necesarias, presión editorial, porque non nos esquezamos de que estamos a falar de traducción de poesía nun mercado literario como é o galego. Ben, tamén por ese feito son moitas veces campos de proba para quen traduce. As súas manifestacións son case sempre indirectas. Onde se manifestan, onde se fan públicas esas traducións privadas? Pois, por exemplo, nas citas que preceden a obras e poemas, as citas que, como tales, posúen unha función paratextual relacionada coa importancia da voz que se cita, que establecen vínculos de sororidade e que invisibilizan case sempre a figura de quen traduce, porque se asume que quen traduce é quen escribe.
Na diapositiva figuran dous exemplos tomados do libro das últimas mareas de Ana Romaní, de 1994, un libro importante dentro das escrituras de xénero, que aparece encabezado con citas de Edith Södergran e de Emily Dickinson. Estas citas non só introducen o poemario, senón que propoñen un diálogo con algúns dos seus textos, como acontece con este poema, onde evoca a Dickinson, a Södergran, xunto con Rosalía de Castro, nunha sorte de sororidade e implicación. Mais exemplos de citas para ilustrar estas traducións privadas. Desculpade porque o tamaño da letra é quizáis demasiado pequeno, pero son as citas de Adrienne Rich, de Sylvia Plath, que preceden textos de Marilar Aleixandre, de Catálogo de Belenos, do ano 1999, e as que preceden Desmentindo a Primavera, que son de Sylvia Plath. En algún caso, vedes que estas citas aparecen na súa versión orixinal, ademais da traducción, noutras veces, noutras ocasións, só a traducción. A min, para a cuestión que estou a tratar, interésame aquelas que aparecen sen a versión orixinal, porque me parecen un exemplo maior de integración, un esforzo por apropiárense, asumiren esas ideas. En ese sentido, quería comentar esta outra, de Anagmátoma, o poema A muller de Lot, que precede o libro Mudanzas, de Marilar Aleixandre. Parece importante esta cita por unha razón. Primeiro, porque Mudanzas é un libro no que Marilar Aleixandre digamos que glosa dunha maneira moi crítica textos, pasaxes das Metamorfoses de Ovidio. E glosas desde un punto de vista feminista, evidenciando cuestións como a violencia e outras cuestións de xénero. Ben, todos os poemas de Mudanzas están precedidos por unha cita de Ovidio traducida ao galego. A única cita que non é de Ovidio en todo o libro é esta de Agmátova, que é a que aparece encabezando a obra. Creo que esta cita, traducida ao galego, supón un contrapunto e tamén unha clave desde a que interpretar o poemario. Non traduzo traizó, mais tal vez sexa a traizón, as túas palabras, a única forma de serche fiel. Son versos de Marilar Aleixandre deste libro. Antes comentaba esa tendencia de algunhas autoras a poñer o texto orixinal e logo a traducción, outras simplemente a traducción. Dicía que me parecían máis interesantes estas segundas. A propósito delas, querería presentar esta cita dun libro moi recente, o último libro de Ana Romaní, que me parece interesante polo feito de a traducción estar en galego, sin a súa versión orixinal. O título do libro de Haraway está en inglés e, ademais, pola forma de marcar o xénero gramatical, non como a min que todos, non? Creo que hai unha verdadeira intervención, non? Na liña, nunha liña semellante a que comentaba antes Teresa. E unha variante desas traduccións privadas que se fan públicas nos textos é esta, é a da colaxe. A colaxe, que é unha técnica e un exercicio de intertextualidade non infrecuente na poesía contemporánea e que Chus Pato leva á práctica cun poema de Ingeborg Bachmann mediante a incorporación dese texto, o seu poema, marcando coa cursiva, coa letra cursiva. Ben, hai unha delgada liña, como se pode apreciar, entre a traducción e a creación. Unha
unha teórica e irónica, no mellor sentido da palabra da literatura, como é María do Cebreiro, no seu cuarto de outono, dicía, este libro, o seu xeito trata de probar que non debería haber propiedade no uso da palabra. Por iso, casi todas as citas que se inclúen presentan desvíos significativos. Paso agora a falar dun grao máis na institucionalización da traducción, pero sempre dentro dese nivel de privacidade. E as traducións inéditas. Unhas traducións inéditas en das que vou a falar a propósito dun texto de Ana Romaní, un texto moi público e moi institucional, porque foi a laudatio que fixo para homenaxe que a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega rendeu a Marilar Aleixandre. Nesa laudatio, Ana Romaní estaba precisamente a destacar a faceta de traductora de Marilar Aleixandre e o fío das súas palabras cita un verso, Eu fun unha delas, de Anne Sexton. E fala dese verso nunha traducción inédita, cito textualmente, que dun poema seu fixo Marilar Aleixandre. Fala, polo tanto, dunha traducción inédita de Sexton que fixo Marilar, e na peza de Ana Romaní segue a comentar a respecto desa traducción. Reproduzo na diapositiva o texto porque me parece relevante por dúas cuestións. Coincidiramos, Marilar Aleixandre e eu mesma, na necesidade de verter ao galego este poema de Sexton. Eu, para unha intervención poética contra a levidade, era unha performance, foi unha performance de Ana Romaní do ano 2002, ela, nese labor necesario de traducción que mantén de Rowling a Lewis Carroll, pasando por Sandra Cisneros. Un labor recoñecido recentemente pola Asociación Galega de Traductores. E parece importante tamén este engadido. Agardo, por certo, con necesidade as súas traducións de Anne Sexton, de Sylvia Plath, de Adrienne Rich e outras poetas á luz das que se ampliarán as lecturas críticas, sen dúbida, da obra de algunhas poetas galegas contemporáneas. Por tanto, Romaní non só resalta a oportunidade a nivel práctico desas traducións, senón a hora de interpretar a poesía que se está a escribir no momento. Perdón. O fragmento tamén da laudatio creo que mostra como esa traducción ben pode ser unha punta dun iceberg, non? De moitísimas outras traducións inéditas que están nos caixóns das escritoras. Ben, falarei agora moi brevemente dunhas traducións máis públicas, aquelas que apareceron nas publicacións periódicas. A traducción de poesía atopou un acubillo bastante doado, moito máis doado que as traducións de prosa, por unha razón obvia, non? A súa extensión. Esas traducións aparecidas en revistas foron importantes non só por canto visibilizaron a traducción, senón por canto a naturalizaron, porque outra cuestión que se podería debater aquí, da que se podería falar aquí, é a necesidade de naturalizar a traducción e o seu consumo, e o que sería falar da necesidade da traducción que moita xente segue a discutir nun momento no que as versións ao galego seguen a competir coas traducións ao castelán, en moitos casos. Ben, estas traducións que aparecen en publicacións periódicas tamén comparten o voluntarismo, a escolla por afinidades persoais, das traducións privadas, e moitas veces tamén o seu obxectivo é paliar carencias. Interésame moi brevemente salientar 3 publicacións.
pola importancia que tiveron no seu momento. Unha delas foi Dorna. Dorna dedicou desde o seu número 15 unha sección Voces de Fora, dedicada precisamente á traducción de poesía. Creo que habería que estudar en algún momento a relación entre esas traducións e a tendencia ao culturalismo, a intertextualidade da poesía dos 80. Nesta revista viron a luz en versión galega autores de referencia para as voces dos 80 como Rilke, Pound, Eliot, Cavafis. Entre os tradutores, aproveito para abrir unha pequenísima paréntese, entre os tradutores de Dorna figuraba o nome de Darío Xoancabana, que traduciu a Cesare Pavese. Creo que unha xornada dedicada á traducción pareceme un momento oportuno para facer unha lembranza de Darío Xoancabana, figura fundamental na traducción, en particular na traducción de poesía que nos acaba de deixar. Que acontece, volvendo á cuestión que nos ocupa cas autoras? Que autoras aparecen traducidas en Dorna, por exemplo, na década dos 80? Pois moi poucas. Lavée, Silvia Plath, Almudena Guzmán. E quen eran as traductoras? Que traductoras asinaban? Pois pouquísimas tamén. Luisa Castro, Xela Arias, ocasionalmente, que traduciu a Carlos Oroza, Úrsula Hanse, que se autotraduciu e traduciu a moitas voces de fora. O incremento de autoras en Dorna na década dos 90, na segunda etapa de Dorna, non supuxo, na medida agardada, un incremento de voces femininas traducidas. Ben, de diferente natureza é a revista da que vou falar agora, que é a revista Festa da Palabra Silenciada. Por se tratar dunha festa feminista, o xénero foi un criterio á hora da publicación e, polo tanto, en Dorna viron a luz moitas voces estranxeiras, algunhas delas con traducións inéditas. É o caso de Sandra Cisneros, que foi traducida por vez primeira por Marilar Aleixandre antes de que publicase o seu libro Muller Ceiba. Creo que este feito é indicativo da relevancia que esta publicación tivo para visibilización das autoras. Tamén querería mencionar a revista A Trave de Ouro, creada na década dos 90, xa, concretamente en 1990, porque nela apareceron moitas voces de referencia, Pound, Heaney, Shellan, pero un número de autoras, de voces femininas, tamén escaso, en proporción. Entre elas, curiosamente, Adrienne Rich, o cal demostra un interese por traducila ao galego. Ben, máis que datos que como datos anecdóticos, gustaríame que se entendesen estes exemplos como casos reveladores de asimetrías no sistema literario e de necesidade de construir repertorios alternativos. Por suposto que este panorama habería que completalo coas traducións que aparecen en internet e nas redes sociais que abriron un territorio infindo. Sirvan como exemplo estas traducións, esta noticia sobre a traducción que Estíbaliz Espinosa fixo de 6 poemas de Emily Dickinson e que publicou no seu blog. Ben, pois, deixo xa para o final a traducción máis institucionalizada, a traducción editorial, aquela tradución que tivo como destino a publicación en forma de libro. Ben,
Que caracteriza o panorama editorial da traducción galega en canto ao xénero e a poesía? Pois, de novo, a escasa presenza de voces femininas. Tamén a falta de planificación. Apenas existen coleccións dedicadas, xa non digo a poesía escrita por mulleres, senón a traducción de poesía. Tamén a invisibilidade derivada das escasas tiraxes, da competencia co mercado español, a invisibilización das autoras, das traductoras, que rara vez figuran na capa, figuran anecdóticamente nos créditos, xa non digamos das técnicas empregadas na traducción, das súas escollas, das súas decisións. En calquera caso, de forma gradual e máis lenta do que se agardaría, foronse paliando algunhas carencias e foron aparecendo obras como Muller Ceiba, de Sandra Cisneros, traducida por Marilar Aleixandre para Ablativo Absoluto, no ano 97. Tamén pido disculpas pola calidade das imaxes aquí, de Hilde Domin, que traduciu Sabela López Pato e Silvia Montero Cooper no ano 1998. A primeira delas para Ablativo Absoluto, a segunda delas para Noitarenga. A traducción dos cantos e fragmentos de Safo, de Raúl Gómez Pato, para Edicións Positivas. Digo as editoras, non entro xa a comentar o paratexto que as acompaña, porque creo que se percibe a importancia que teñen e o compromiso que asumen editoras pequenas, non editoras de reducido tamaño, editoras máis periféricas. Outra voz moi reivindicada, como Ana Akhmatova, foi traducida ao galego por Ekaterina Gerber, Penélope Pedreira, en 2007, en edición de Peto, en 2008. A tamén reivindicada Emily Dickinson traduciu nun primeiro momento nun libro de Peto, Tristram, nunha traducción de Carlos Coira, de 2004, e nunha edición de máis envergadura, co título Herba Abraiada, Poemas, Marta Darling e Manuel Forcadela, xa no 2019. Como exemplo, neste caso dunha editora que sí ten unha colección destinada á traducción, O Río, de Chanda Pólvora, a premiada, a Premio Nobel Gluck, da que se traduciu Noite Fiel e Virtuosa e Receitas de Inverno desde a Comunidade en 2021. Como digo, por non estenderme máis, omito as xustificacións que aparecen nas capas posteriores, nas lapelas destes libros, nas que os editores semellan verse obrigados a xustificar estas obras como grandes obras da literatura universal, obras de autoras que recibiron un premio Nobel, obras esquecidas que cumpriría rescatar. Como conclusión, breves, desta análise creo que se deduce a invisibilidade tanto da figura da traductora como da propia traducción, e iso vese especialmente nas traduccións privadas, que estiven comentando aquí. Por outra banda, o voluntarismo como trazo que caracteriza a actividade da tradución, a falta de planificación, o desinterese editorial, o compromiso das traductoras por reconfigurar o canon, por paliar carencias, por corrixir un canon recuperando voces esquecidas e obviadas, e a marxinalidade na que creo que se sitúa tanto o oficio da traducción como particularmente a traducción de poesía, sobre todo se pon en relación co xénero. Se a isto engadimos a condición periférica da literatura galega, temos, como dicía, unha tripla marxinalidade
que explica, por exemplo, o desenvolvemento acelerado da traducción, a adopción da traducción como estrategia, como militancia, e tamén pon en evidencia que é precisamente nas marxes, en todas esas marxes ás que me acabo de referir, onde se atopan moitas veces as cuestións máis interesantes nesa interrelación entre traducción, poesía e xénero. Moitas gracias. Agora sí, Felisa Rodríguez Prado vainos a falar sobre identificando e situando as mulleres dos países africanos de lingua oficial portuguesa con obra máis traducida. Comezar por, como fixeron as colegas que me precederon na mesa, por manifestar a miña satisfazón por encontrarme aquí, nesta mesa de 4 pés, ou 8, efectivamente, dependendo de os que contarmos, femininos, para iniciar nesta véspera do 25 de novembro estas xornadas en torno á tradución impulsionadas a partir da facultade e as quais eu me somei a última hora tentando... Sí, pois... O que non sei... Se non for técnicamente perfeito, en fin, para min serve, podo ir pasando, para usar este espazo como un lugar onde dar visibilidade á autoría feminina a través da exposición da circulación internacional da obra de autoras procedentes de Angola, Cabo Verde, Guinea-Bissau, Mozambique e São Tomé e Príncipe, que son os 5 países africanos de lingua oficial portuguesa, observando en modo os xerundios do título mostran un proceso que está decorrendo, de que algunhas conclusións poden ser tirados, mas a idea fundamental é dar nome a esas mulleres, colocar o rosto delas e situalas dentro dese espazo internacional que a través da tradución gañan en termos de proxección para alén das fronteiras lingüísticas de onde parten e obviamente tamén alén dos territorios nacionais a partir dos quais escreven e dos de xénero, en moitos casos. Ben, e comecei por colocar, non sei se o filtro aquí está mellor do que ali, que se ven as capas bastante mal, confío en que sí, comecei por colocar esta idea de elas contan, e elas contan no sentido de que escreven, mas no sentido tamén de que deben ser contadas, numeradas, ditas, referidas. E ese é o título de unha colectánea publicada, unha antoloxía destinada a dar a coñecer no Estado español, do lado esquerdo está a capa, escritoras africanas, dicen, de expresión inglesa, diría eu, que escreven en inglés non é necesariamente sinónimo de que a expresión sexa inglesa, creio máis ben que a expresión será nixeriana, en fin, da nazón ou da cultura na cual elas se inscreven, con independencia da lingua en que o fagan. E ao lado está o título de unha antoloxía caboverdiana, da autoría de unha tamén crítica e produtora literaria caboverdiana, Ondina Ferreira, en que se reúnen por vez primeira nunha edición caboverdiana un volume con textos de mulleres caboverdianas que escreveran literatura e que deben ser contadas e recoñecidas. Con ese título, Elas contan. E esta é tamén un pouco a idea, elas contan e a través da tradución poden ser contadas que trago hoxe para aquí.
Por tanto, o meu punto de partida, onde coloco esta visón de parte ligada ao xénero, é a internacionalización destas 5 literaturas africanas, destes 5 espazos, que son fundamentalmente escritas en lingua portuguesa, unhas literaturas sobre todo lusógrafas, mas non exclusivamente, e o que aquí veño a presentar é o resultado de un levantamento sistematizado en forma de, digamos, casi unha continuación do que a Chus colocou, non? De que o último nivel da súa observación da tradución era o nivel editorial que colocaba a institucionalización. Ese é o nivel en que se coloca este levantamento, ou seja, volumes completos publicados e da autoría individual, non antoloxías, non publicacións ou traducións en publicacións periódicas. E traballar con tradución, mesmo a partir de repositorios ou de listaxes, non é unha cousa fácil. Aínda agora acaba de ser publicado en 2021 esta referencia sobre as traducións na Europa, o estado da cuestión, e unha das cousas na Europa, que a partida os máis avanzados, os máis organizados, con máis recursos, e a partida o que nos colocan é unha enorme dificultade de traballar con os dados porque son recollidos de modos diferentes, con diferentes metodoloxías e, por tanto, hai unha grave dificultade para ter unha comprensión completa ou ampla do fenómeno dos fluxos da tradución. E isto é importante tamén telo presente, non? E, do ponto de vista do xénero, interésame este traballo tamén moito recente, en que se coloca como dentro dos estudos da tradución a observación a partir do xénero está realmente pouco desenvolvida ou é un tipo de ollar que prácticamente non se aplica nese campo do que chaman world literature. Eu perguntaría que literatura non é do mundo, a dos marcianos aínda non nos chegou. Aquí temos este tipo de designazóns, en fin, que nos falan das marxens e das periferías, non? E na circulación transnacional de texto, non? E tamén me interesa esa colocación que fan aquí de como a cuestión de xénero en termos de autoría tamén é importante en termos de atravesar fronteiras, non? Colocando a cuestión xa máis no dominio das propias literaturas africanas, sobre todo escritas en portugués, creo que pode ser interesante observar un traballo como o de Marco Bucaioni, un doutor italiano con a tese sobre as literaturas africanas, mas ele propio criador de unha editora, dun selo editorial italiano especializado en editar textos de lingua orixinal portuguesa, en cuxo catálogo encontramos moitos autores e algunhas autoras procedentes destes países, e esta anotación de que a visón global en relación con estas literaturas é unha criación do norte, sobre todo de Lisboa, e non propiamente unha criación africana, en termos de institucionalización. Mas Bucaioni tamén foca a circulación a través da tradución, non? E identifica o envolvimento, como dicía Chus para o caso galego, serve tamén para esta produción literaria africana escrita en portugués, de pequenos selos editoriais especializados na tradución ou con unha parte do seu catálogo especializados na tradución a partir da lingua portuguesa, non?
poucos destes selos editoriais están especializados nas literaturas africanas. Por tanto, é máis pola questón da lingua do que pola procedencia africana que son editados os traballos e en colezóns deste tipo. Por décadas, isto por colocar un pouco o que evidencia como é, sobre todo no século XXI, en que vamos a encontrar un maior volume de textos traducidos da lingua portuguesa de autores de autoría africana, home ou muller, para outras linguas, a primeira e a segunda década do século XX son fundamentais, e traballando con dados, coloca Bucaioni uns números relacionados con a circulación na Europa, en cuxo topo está o mozambicano Mia Couto, con 78 obras aquí referidas, e encontramos a primeira muller é Paulina Xiziane, aquí presente, con 12 obras referidas. Depois encontramos a Ana Paula Tavares, con 5. Aquí xa con un tamaño un pouco maior, Lilia Monplé, mozambicana, ou Conceizón Lima, santomense, Lina Magaia, mozambicana, e a caboverdiana Vera Duarte. Mas, en termos, digamos, de conclusón do traballo con eses números, interesa destacar como son homes, Mia Couto, mozambicano, Xosé Eduardo Agualusa, angolano, Pepe Tela, angolano, Onyaki e Luandino Vieira, tamén angolanos, e diz parcialmente Paulina Xiziane, a mozambicana, aqueles que atinxiran un número importante de leitores, non? En termos internacionais. Non? E esa nota tamén importante de que, en xeral, esta República Mundial das Letras, da que fala Sapigó, non? Recoñece máis os autores individuais do que o sistema literario como un conxunto. A observación da produción literaria da África con unha perspectiva de xénero podémola encontrar, por exemplo, nesta iniciativa da Universidade de Barcelona, bastante recente, en que hai un pequeno mapeamento do continente e a identificación de autoras da diáspora e do continente, en que a representación da lingua portuguesa cabe a mozambicana Paulina Xiziane, que víamos como a máis destacada en termos de obras. Esta mozambicana acaba de ser coñecida como a gañadora do Premio Camões no pasado día 20 de outubro. Deuse a coñecer esta premiación, o máximo galardón das letras en lingua portuguesa, e resulta moi interesante esta citazón que coloca a questón de xénero, mas tamén a de raza. Sou muller e sou preta, entón, e este é un conclusivo, unha consecuencia, causa-consecuencia, tudo o que fazo ten que ter erros. Se non tiver, arranxan. Realmente moito contundente. Paulina Xiziane é unha autora que asina unha obra narrativa xa relativamente extensa, publicada toda ela no seu país, as dúas primeiras obras en modo de autoedición e as seguintes de ficción xa nun selo editorial que é mozambicano, Ngira, no seu nome, mas que é de capital portugués, porque é, digamos, o ramo mozambicano da editora Camiño, que é onde en Portugal é editada ela e a maior parte dos autores máis recoñecidos procedentes da África que escreven en portugués.
ten unha obra bastante extensa, como dicía, desde o ano 1990 e que resulta moito interesante non só na súa dimensión ficcional, que é a que sempre é referida, mas tamén na súa dimensión de intervención, libros de entrevistas relacionadas con mulleres e os procesos de paz ou os procesos de guerra, con crianzas seropositivas, con populación reclusa, con o coñecimento tradicional que existe entre os que, digamos, do ponto de vista eurocéntrico son chamados feiticeiros, e que, na verdade, son médicos da medicina tradicional, médicos e sabios das culturas africanas, sí? En todos eses dominios, ela ten publicacións que resultan, sen dúbida, de grande interese, mas que non saen de Mozambique e que é imposible ter se non formos a Mozambique. Indo aos dados e ao modo de construir perante esa dificultade de ter dados sistematizados sobre os fluxos das traduzóns, o primeiro lugar de consulta para un levantamento de identificar textos traducidos de cualquier autor para outra lingua diferente daquela en que produciu os textos é o Index Translationum da UNESCO, que nestes momentos se encontra en manutención. Confiemos que a manutención non sexa moito demorada, porque non me foi posible actualizar os dados de consulta. En cualquier caso, no Index Translationum, no último momento en que pude consultalo, aparecían a listaxe de 152 países, que eu seleccionei todos, 774 linguas das quais partía a tradución, e eu seleccionei exclusivamente o portugués, e 9 asuntos, en termos de temática, dos que seleccionei literatura. Iso deume un total de 6.795 libros que percorrí para identificar 236 relacionados con as literaturas destes 5 países. Ben, 236 libros publicados en 29 países diferentes, con autorías, en 25 casos, 25 dos autores eran homes e 4 eran mulleres. Esas mulleres eran as mozambicanas Lilia Monplé, Lina Magaia e Paulina Xiziane, que xa aquí nos apareceron, e a angolana María Eugenia Neto. E en termos cuantitativos, o home que máis obras referidas tiña aí era o mozambicano Mia Couto, 47, e a muller que maior número de obras tiña era Paulina Xiziane, con 7. Segundo momento do levantamento, recorrer a bases de dados de tradución, digamos, parciais, mas especializadas, en Portugal, nos Estados Unidos e na España, no caso da España, unha base de dados exclusivamente destinada á literatura postcolonial africana. Nos outros casos, unha bases de dados xerais. No caso dos Estados Unidos, e aí nos están a ver os títulos, mas aínda ben que coloquei os números, os aparecen 7 obras ligadas a Angola, niñunha de autoría feminina, 2 obras ligadas a Cabo Verde, idem, e 9 obras ligadas a Mozambique, 8 das quais de Mia Couto e unha de Paulina Xiziane. Na base de dados da África española, 19 obras angolanas de 5 autorías, ninguna delas feminina. Para Cabo Verde, 7 obras de 3 autorías, Dina Salustio, con o seu Mornas eran as noites, traducida por Silvia Capón como Cálidas eran las noches, é a muller aquí identificada, e no caso de San Tomé e Príncipe,
a dolorosa raíz de Micondó da santomense Conceizón Lima. Para Mozambique temos de novo esa presenza de Paulina Xiciane con 4 volumes diferentes que se corresponden con 3 obras. O Sétimo Xuramento, Niqueche, unha historia de poligamía, que ten 2 edicións diferentes, e Ventos do Apocalipse, todos eles romances. Xa na base de dados portuguesa, dentro da listaxe de autores ali elencados, foron recoñecidos 46 dos PALOP, dos quais 13 angolanos, entre os quais se encontra Ana Paula Tavares, 10 de Cabo Verde, onde aparece a Dina Salustio, e 2 da Guinea-Bissau, ningunha muller, e 2 de San Tomé, as 2 mulleres, as autoras Olinda Bexa e Conceizón Lima. E no caso de Mozambique, das 19 autorías aí identificadas, para alén da Paulina Xiciane, xa referida varias veces e conforme varias fontes de información, podemos somar aquí a Ana Mafalda Leite, a Lilia Monplé e a Tania Tomé. De tal modo que face, digamos, ao lugar institucionalizado, ao lugar de referencia para consulta, ese Index Translationum, en que, identificando 236 rexistros ligados con as literaturas dos PALOP, identificábamos 4 mulleres, vemos que a base de dados da Dirección Xeral do Libro, dos Arquivos e do Disco de Bibliotecas, de Portugal, nos permitiu identificar 8 nomes de mulleres e con isto conseguimos tamén ver que o número de obras traducidas tanto de Mía Couto como de Paulina Xiciane eran bastante máis abundantes, 13 obras de Paulina Xiciane. Nun terceiro momento, completei as procuras a través de axencias literarias, páxinas dos propios escritores, páxinas de editoras con catálogos especializados, e dai resultou a identificación de 16 mulleres. Até numéricamente isto parece como unha especie de bola de neve de transformación máxica, parece que cuanto máis vou á procura, máis consigo encontrar, aínda que sexa menos central, está máis nas marxes, ou é máis periférico, ou é máis recente e o que estaba desactualizado non incorporou, mas cheguei a este número de 16 autorías femininas que asinan 49 obras, 21 das quais a Paulina Xiciane. Reparade neste volume, en termos de representación ou de potencia da autoría feminina dos PALOP, se a tivésemos que representar en conxunto, claramente estaría con a Paulina Xiciane. E estes son os nomes destas mulleres de Mozambique, San Tomé e Príncipe, Angola e Cabo Verde, organizados por cada unha das literaturas nacionais. Angola é a que ten maior número, 6, Mozambique 5, Cabo Verde 3, San Tomé e Príncipe 2, por tanto, só non temos representación de autoría feminina da Guinea-Bissau en termos de tradución. E por número de obras, como dicía, Paulina Xiciane é o destaque. Agora, reuní informacións e documentación, mas tamén me interesaba, que non vou ter tempo de expor, mas tamén me interesaba colocar para alén dos nomes os rostros delas. Paulina Xiciane, Lilia Monplé, Lina Magaia, Ana Mafalda Leite e Tania Tomé de Mozambique.
e algunhas capas desas traduzóns para o alemán, para castellano, para inglés, para serbio. Este é, digamos, o panorama da obra da Paulina Sciziane editada en traduzón, con un claro protagonismo numérico das traduzóns para o italiano, 5, e de modo desglosado con edizóns en España, en Cuba, na Colombia e no México, tamén en castellano. Coloquei tamén en termos de traduzóns, como en moitos casos, aínda non o teño levantado cuantitativamente, as traductoras tamén son mulleres. E como nas presentacións editoriais se destaca o tratamento das temáticas ligadas ao xénero e a colocación, como por exemplo nesta presentación que me parece moi significativa en alemán, de que coloquei unha versión para portugués, de Paulina Sciziane, por exemplo, como unha feiticeira da palabra, e o carácter invulgar da súa voz narrativa. Traduzóns para italiano, a colocación da cuestión da tradición africana, dos segredos da feminidade africana ou a identificación de Paulina Sciziane como unha das voces máis intensas e orixinais da nova literatura africana con que é apresentada a autora na Nuova Frontiera, unha das editoras italianas en que aparece o seu traballo publicado. Balada de amor ao vento, o destaque para o ponto de vista de menos contado, ou menos coñecido, relacionado con a emancipación feminina. En castellano, editado na España, Vientos del Apocalipsis, palabras crudas, incisivas y delirantes de la autora que crean unha narración apocalíptica, que fala, un romance que fala da guerra civil mozambicana, ou Niqueche, tratando da poligamía, uno de los temas que más tinta ha hecho correr cuando se habla de África, y este destaque de Paulina Sciziane trata este asunto do ponto de vista das mulleres mozambicanas e explicando as súas estrategias face ao marido común. Tamén me resulta interesante este destaque colocado aquí na capa de edición de Altaya, vivencias de mujer, como se conecta o traballo ficcional como con un depoimento ou con un certo carácter etnográfico ou antropolóxico do depoimento, e unha contracapa en que fala do destaque da solidariedade feminina e de como son as mulleres que encostroen, sembran, sementan e recollen, e dicen, y casi sin darse cuenta cambian el mundo mientras los hombres se limitan a depredarlo. O sétimo xuramento. A tradución de Niqueche, unha historia de poligamía feita na Franza, resulta interesante na retirada do título orixinal que se refere a unha danza mozambicana do norte, que é unha danza de mulleres, e é sustituído domesticadamente por ese parlamento conxugal que fala da reunión das mulleres do polígamo, e que destaca a construción dese espazo de
de comunidade e de complicidade entre as diferentes mulleres. Traducida para inglés no Reino Unido, falando da polémica xerada e de como no seu repertorio trata asuntos sociais de modo polémico e xerando movimentos e discusións, no caso a respeito da práctica da poligamía e tamén de un país dividido e vivendo as consecuencias de unha guerra civil. En Cuba destácase o enfoque que coloca Paulina Siciane diferente a respeito da opresión colonial e xulgo moi esclarecedoras as palabras de Rodolfo Alpizar Castillo, que é o traductor, dicendo que as historias que aquí se encontran estremecerán las estructuras mentales masculinas, blancas e occidentales, non? Colocando, por tanto, ese punto de vista de muller negra e africana. E tamén a referencia a ese retrato do punto de vista dunha voz feminina e con protagonistas mulleres da observación da guerra civil, da morte, da violencia e da humanidade. Dicen, nunha das presentacións feitas en Cuba, Niqueche é este romance máis coñecido e máis traducido, como acabamos de ver, de Paulina Siciane, está considerado un clásico da literatura portuguesa. Reparade aquí en que se produce esa confusión entre a lingua en que está escrito o romance, que é lingua portuguesa, e a literatura. Esta non é literatura portuguesa, é literatura mozambicana. E o romance El alegre canto de la perdiz, tamén traducido con ese protagonismo feminino e a revisión da historia do país que tamén é destacado nas edicións na Croacia, a controversia, a poligamía e da Serbia, unha voz onde se fala de como ela transmite unha voz do interior que nunca antes había sido ouvida, do interior relacionado voz da camponesa, do pobo, desas culturas tradicionais. E nos Estados Unidos o destaque para o facto de ter sido a primeira muller a publicar un romance no seu país e ao reflexo da súa cultura e das súas tradicións. De novo Niqueche, El alegre canto de la perdiz e o máis recente esta edición mexicana de Paulina Siciane. Estas son as autoras angolanas, Ana Paula Tavares, María Eugenia Neto, María Celestina Fernández, Paula Rusa, Casia do Carmo, traducidas na Alemanha, na Suecia, na Croacia, e conclúo as santomenses Conceizón Lima e Olinda Bexa, publicadas na Alemanha, na España, na Italia, e as caboverdianas Orlando Amarilis, Dina Salustio e Vera Duarte, editadas na España, no Reino Unido. Este romance, a tradución deste romance, A louca do Serrano, editado en 2019, gañou o premio PEN de tradución
e está prevista a súa tradución para italiano. E en termos numéricos, resumindo aquilo que neste levantamento de traducións identifiquei, as autorías máis recoñecidas vese que son homes vivos e activos literariamente, con premiazóns nos seus países de orixen e en Portugal ou neses circuitos de lingua portuguesa a nivel global, e como, dentre os nomes que acumulan o maior número de obras editadas en tradución, apenas o de Paulina Siciane é a destacar. Finalmente, usando as palabras de Michael Kegler, que é un dos tradutores para alemán destas literaturas africanas escritas en portugués, pódese falar dunha invisibilización das literaturas nacionais e na identificación de que aquilo que se coñecen son os escritores máis renomados e xeralmente estes escritores máis renomados son de un modo xeral homens, mas as mulleres tamén existen e tamén están traducidas, embora con un outro nivel de circulación ou de recoñecimento. E é todo. Obrigada. Agora sí, abrimos turno de preguntas, caso das houber. Ese rapaz de vermello aí. Bueno, estaba primeiro. A primeira que vin foi non sei se hai máis. Eu tiña unha dúbida para Teresa Moure. É certo que os traductores e as traductoras pois non son meros mecanismos, xa que forman parte tamén da obra, xa que deixan a súa pegada no texto. Pero eu quería saber onde comeza e remata esa liberdade de poder dar a súa visión no texto. Por exemplo, se a ti chamante unha editorial para traducir, por exemplo, a miña loita de Hitler, que tiñas unha imaxe, é certo que baste afastar, non? Ideolóxicamente, como é obvio, pero o lector tamén quere ler, en verdade, o autor, non? Entón, o traductor, que é verdade que pode deixar a súa visión, pero eso, onde comeza e remata esa liberdade do traductor e da traductora? Se eu soubese responder esa pregunta, pois, non sei, deixa aí as reticencias. Vamos ver, cando presento este tema, o que percebo é un confronto que eu experimento. Por un lado, eu, feminista, tento introducir na academia, nesta casa, onde o meu punto de partida é os manuais de historia da lingüística no ano 2021 non recollen nin un só nome de muller. E isto é un saber de humanidades, é o que as mulleres estudaron e as mulleres que entran na universidade na Europa en 1900. Así que a lingüística nace en 1917. Non habería ningún problema para termos lingüistas desde o comezo. Nese contexto, eu non adopto unha postura conservadora. De partida, experimento simpatía por esa maneira de querer ollar para a realidade dunha outra maneira. Olla que eu non utilicei nada o argumento da xustiza social, que implícitamente está nas compañeiras cando facen o traballo sociolóxico de dicer queremos que as autoras tamén. Non estou utilizando tanto isto cuando o que nos pode dar a traductora que faz unha traducción de xénero está a ofrecernos unha cosmovisión. E iso sempre é de agradecer, e iso sempre é interesante. Experimento esa simpatía pela pluralidade, para a diversidade e para ollar de xénero como reivindicación, e tamén experimento a sensación que creo perceber nas túas palabras de cuidado, quero ver o original. Eu penso que é inevitável o de que traducimos con ideoloxía, é quase inevitável, porque eu me afastaría, ou tú imaginas que eu me afastaría do Mein Kampf,
de alguna maneira. Mesmo clarificando, bueno, cando di aquí isto, digo el, vouxome obrigada a... Mas eu non penso que o traductor sexa transparente, invisível, sería non saber o que son os produtos culturais, mas si falei de, o quería falar dese prefacio onde elas intentan establecer un pacto. Nós vamos facer así. Nós estamos facendo, por exemplo, unha Biblia feminista. E tú vas ler unha Biblia feminista. Ou nós vamos traducir, non sei, o Quixote e vamos ver un Quixote feminista. Iso dá unha posibilidade para lerlas como unha reescritura, porque senón, de outra maneira, eu non son traductora xuramentada, mas entendo que non podería chegar a non ser lícito. E houve moitas intervencións neste sentido que ás veces nos círculos feministas mesmo eu teño recibido con alegría, que non creo que sexan válidas do ponto de vista dos produtos culturais, do que esperamos da traductora como mediadora. Se eu quero ler alguén que escribe, non sei, en dinamarqués, é porque eu non leo dinamarqués, entón non me pode ofrecer o seu produto. Mas é interesante tamén esa idea, eu penso, de colaboraren, de ser a traductora e un pouco autora. E ás veces eu como escritora teño experiencias maravillosas de tradutores e traductoras que me traducen para outras linguas e que coas preguntas que me fan observo que a súa é unha tarefa de criazón que non só completa a miña, sino que ás veces aprimora. Iso é inevitable. Non sei se respondí. Sí, moitas grazas. Non sei se pegando nisto último que acaba de dicer Teresa, ou se hai máis preguntas tamén. Estaba pensando que no caso de, por exemplo, de algunhas das poetas, con textos narrativos non, mas no caso de varias das poetas que aquí referí, que foron traducidas, en moitos casos son as traductoras quen seleccionan os textos, ou seja, non traducen unha obra completa ou non traducen unha antoloxía preexistente, senón que son elas, e case sempre son mulleres, quen seleccionan un número de textos de diferentes obras e crían ese produto novo que entendo está pensado tamén en parte para o público ao cual se destina e de que elas se colocan como intermediadoras non só lingüísticas, non? Por comentar. Nos casos que mencionabas, mentres vai o micro para ali, claro, simplemente traducir un texto con poligamia é unha intervención de xénero. Faga un corpo de home, de muller, ou que se vai, exixe. Nós precisamos de unha mediación para achegármonos ao conceito, a menos que vayamos con o noso cánone fixo de que é unha cousa de outras culturas, claro. Moitas grazas, interesoume moitísimo a sesión, foron xurdíndome tantas preguntas, tantos intereses, tantas cousas sobre as que aprender máis, non? Moitísimas grazas, foi moi interesante. Así que para non aburrir moito vou destacar dúas preguntas, nada máis. A primeira, dirixida sobre todo a Teresa Moure e a Chus Nogueira, refírese en que medida, que un dos aspectos no que pensei ao longo da sesión, en que medida hai unha vontade expresa de autoras e traductoras por non ser estrelas fulgurantes, sino por quedar de algún xeito nas marxes, como unha aportación, como un trazo voluntariamente escollido. Enténdeseme? Sí. En que medida eu, como traductora, escollo non ir a unha editorial de prestixio, non traducir a un autor ou autora prestixioso ou premiado ou maravilloso, senón deliberadamente
busco quedar nun segundo plano, vamos dicir segundo. Enténdese? Mellor? E a outra cuestión vai para Felisa, que foi interesantísimo. Felisa, descoñezo tanto do Palop que hasta me dá vergonza, e entón foi maravilloso. E claro, a pregunta que teño é en que medida non, xa sei que non se pode facer todo, xa tivemos moito aquí, non? Pero a miña pregunta constante era esta. E por que foron traducidas estas mulleres e por que, o sea, esa decisión editorial, enlazando precisamente coa charla de Chus, non? Supoño que ti algo traballaches nesta liña polo que vin, polo estudo dos comentarios das traduccións, non? Que parece que, o sea, a miña pregunta foi inmediata, antes de que ti o dixeras, pero a que lingua se traduciron? Teño aquí anotado castelán, alemán, inglés, serbio e italiano. Bueno, entón, brevemente, non quero tampouco. Moitísimas grazas, grazas de todas xeitas. Contestades vos a primeira pregunta? Sí, podemos. Moitas grazas, Concha. Contestamos, comentábamoslo, na medida en que podemos. Bueno, en primeiro lugar, matizaría, se me permites, a túa pregunta. Eu non sei se en todos os casos ou se en demasiados casos houve unha escolla deliberada, ou o que houve foi unha desatención por parte das políticas, das editoras principais, non? Das editoras con máis tiraxes a este tipo de produtos, non? Pero entendo a túa pregunta, non? Cando alguén decide deliberadamente unha autora esquecida, polas razóns que sexa, considerada secundaria, publicala tamén nunha editora se cadra máis pequena, máis invisible, ollo, pero se cadra con máis capital simbólico. Eu creo que desde o momento que o está facendo está intervindo e está traendo cara a ese centro, non? Desa periferia cara a ese centro, non? Por exemplo, a outro nivel, non falando de traducción, María Mariño era unha autora periférica, marxinal, esquecida, até que se lle dedicou un Día das Letras Galegas e a editaron os selos principais, non, do país. E creo que na traducción tamén se produce un pouco iso, e que as escollas, o que sí creo é que cando hai posibilidade de escolla, nunca é inocente, non? Nunca é casual, non? Sempre ten unha carga simbólica detrás, sexa cal sexa. Non sei como ve Teresa. Sí, eu creo que faz unha pregunta complicadísima de responder, Concha, porque nun panorama cultural, por exemplo, como o galego, está cheo de marxes. Todas as iniciativas culturais construíronse así. Entón, cando falas de alguén que traduz, habitualmente, salvo estas traduccións privadas que mencionaba moito Chus, claro, pero a traducción privada funciona habitualmente cando unha escritora utiliza unha cita no seu libro, non está traducindo todo o libro. Senón, se son traballos de encargo de editora, non vas ter esa posibilidade de escolla. Mas eu penso que unha cultura así como a nosa, que é tan subversiva, que por ser unha cultura antiestado nace como unha cultura subversiva, ten moitas iniciativas, e eu iría á expresión que utilizou Chus de capital simbólico. Habitualmente procuramos marxes que nos interesan por algo, non? Interésanos, por exemplo, por mellor, que aquí nos interesen os países PALOP ten a ver con algo, non? E que non nos interese o que se produce en Lisboa, que non é que non nos interese, pero que nos interese especialmente ese matiz anticolonial. Entón, eu creo que sí está todos esos gustos, igual que está, bueno, eu como leitora achégome máis a autorías femininas que a autorías masculinas. Eu compro máis libros de autoras que de autores, leo moitos máis libros de autoras que de autores, 9 a 1, ao mellor. Así que sí existen esas disidencias. Outra cousa é se esas disidencias se producen nos lugares de poder, nas grandes editoras, se vai producirse unha mudanza de catálogos. E moitas veces eu, nestes encontros, acabo pensando
e un pouco anarco e un pouco punky, me ides perdoar neste contexto, pero acabo que pensando que aínda ben que non pasa, porque eu necesito poder recoñecer a disidencia. Non a quero ver recomendada en El País. O sea, que tamén nos orienta, a brúxula tamén serve aí. Con respecto ao que preguntas, Concha, diría, por un lado, que en moitos casos, en non poucos, polo menos nestas con menor número de obras traducidas, menos coñecidas, o que há é, en moitos casos, a intervención de persoas da academia que funcionan como coñecedoras desa produción literaria e que se colocan como intermediadoras traducindo eses textos e procurando no seu espazo de orixe unha editora en cuxo catálogo esa publicación teña cabido. Sobre todo nos países do norte son editoras relacionadas con estas literaturas emerxentes ou esta idea de world literature, e case sempre editoras de tamaño medio e pequeno, con catálogos moi especializados, digamos, propositadamente colocadas neses marxens, que obviamente é un nicho de mercado, mas é unha aposta dos propios tradutores ou traductoras e, obviamente, dos selos editoriais. Mas, na maior parte dos casos, non son coleccións destinadas a literaturas africanas, de modo específico, senón nun sentido máis amplo. E depois há outras circunstancias que son, por exemplo, a editora de El Baile del Sol de Tenerife publica caboverdianas ou publica santomenses porque son espazos insulares, digamos, en que há unha parte do imaginario en que se poden sentir reflectidos e en que se queren ver conectados. Tamén importa considerar, non, o espazo das Canarias como un espazo de dobradiza ou de conexión entre a Europa e a África, e entón como tamén en termos editoriais van, non sei se explorar, mas polo menos tentar abrir por esa vía un modo de importación de repertorios africanos para un coñecimento en termos de lingua española, non? Obrigada a ti, a todos vos. Algunha pregunta máis? Bueno, se non hai ninguna, gustaría facer a mí unha para Teresa. Hai un ano aproximadamente houve unha polémica en redes sociais porque decidiuse traducir a Amanda Gorman, unha poeta afroamericana, e o traductor escollido para o neerlandés era un home cis, hetero, branco, con todas as etiquetas, e houve esa polémica de que moitas feministas, sobre todo o feminismo negro de Estados Unidos e de Europa tamén, non se pode traducir adecuadamente, en este caso a Amanda Gorman, por parte deste señor cis-hetero. Non sei cal é a túa... O sea, que todas estas feridas que atravesan a Amanda Gorman non son entendibles por este traductor. No, eu creo moitísimo na empatía. O sea, eu creo que os pobres señores cis-hetero traductores poden traducir. O sea, é cuestión de que se coloquen noutro espazo, non? Cando a sociolingüística feminista comeza a ser moi dura, non? Nos anos 80, hai lecturas interesantísimas como a de que eso de, o sea, que vamos a sexo, falemos de sexo, que eso de falar de penetración é unha cosmovisión sobre un acto. E entonces as sociolingüistas inglesas decían, eso ten que chamarse non penetration, eso ten que chamarse enclosure, cercamento. Elas inventaban outra palabra para esa realidade. Esa palabra non denota necesariamente un acto íntimo heterosexual. Esa palabra dá bastante luz a todas as persoas
de como fomos inculturadas nunha maneira de ver a realidade e como pode ser vista de outra. Eu creo que isto é accesible a persoas con diferentes corpos, con diferentes inclinacións. Outra cousa é se me falas de unha persoa que nega a linguaxe a capacidade de negociarse, a capacidade de facerse flexível, de modificarse, de eliminar feridas, mas o que faga na cama o traductor, eu creo que é independente do seu traballo. Bueno, neste caso o debate era máis porque como que lle estaba quitando a oportunidade a unha traductora afrodescendente, neste caso como con lingua de meta ao neerlandés, máis que por ser un señor. Bueno, que o situaches antes... Sí, bueno, pero o debate era máis por eso de que lle quitaba como o posto a unha muller que non podía, o sea, por eso. Como este debate que hai coas actores e actrices trans que fan persoaxes, o sea, cis que fan persoaxes trans, como fixo un señor. Sí, bueno, vexo un poquinho diferente, sí. Non, está respondida por min, Sí, sí, sí. E non hai nada máis, excepto que se ocurrió estes 5. Bueno, pois entonces clausuro a sesión de hoxe, mañá está a segunda sesión, tradicións, traducción, traicións, a mesma hora, no mesmo lugar, por se queredes asistir. Moitas grazas a vos por vir hoxe. Obrigada a todos.